O escritor Xosé Vicente Domínguez e a concelleira de Educación da Ribeira, Cruz Ribadulla, asinaban esta mañá o acordo para a doazón de varias obras bibliográficas do autor, o arquivo da Biblioteca Municipal. A titular de Educación quixo agradecer ao autor natural da localidade de Palmeira que comparta o seu legado literario co Concello, que próximamente disporá dunha nova biblioteca, proxecto polo que Domínguez amosou gran ilusión. Por iso estou moi ilusionado de que se leve a cabo a biblioteca nova, ao marxe de outras consideracións, pero creo que a obra da Ribeira vai a potenciala. E como dicía Chipperfield outro día nunha entrevista, non perseguindo o obxectivo turístico de que nos visite moita xente, non, perseguindo que Ribeira sexa unha ciudad de cultura. Eso sería o ideal. Son 17 os novos títulos que xa están a disposición dos ribeirenses para consulta e préstamo na Biblioteca Municipal. Destaca a súa última novela, 1 millón de teselas, que forma parte dunha saga policíaca. A novela histórica Beroto el Romano ou algunhas das obras coas que iniciou a súa carreira literaria como Así éramos en Venecia.